Cápsulas solidarias. Xa abre o día Letras Galegas no ano Carballo Calero. A alborada da lingua, xuntos nun novo renacer. Xa abriu o día, non esperes en máis a que sexa un bo día, depende de ti que o sexa. Se abriu o día, pensar e falar en galego unha necesidade, sentir en galego unha arte, vivir en galego un agasallo. Xa abriu o día, recoñecemento aos nosos maiores, comprometidos cos nosos pequenos, solidarios cun pobo. Xa abriu o día, orgullosos da nosa identidade para desfrutar da nosa cultura e dunha maneira de estar e de entender o mundo. Xa abriu o día, xuntos na alborada da lingua. Empezo estas palabras cunha escolma de citas de textos literarios contemporáneos escritos por peregrinos. Primeiro, cunha cita da xornalista Alix de Saint-André do libro En avant route do ano 2010, que percorreu 3 veces o camiño ganduxando tempos, momentos da súa biografía e que contrasta o ritmo frenético da vida en París con vivencias durante a peregrinación. Buscamos no camiño as pegadas dunha infancia na que tiñamos fe. E logo vai suliñar: o camiño é a hora de buscar tesouros, adeus en silencio e soidade, non o turismo. O tema do relato Camiñata Inmortal do ano 2012, Un mortel randonnée, do académico e médico francés Christophe Ruffin, é: ao partir cara a Santiago, non buscaba nada e atopeino. Ruffin percibe un particular budismo na espiritualidade do camiño, un sentirse espido. O corpo baleirado de sonos e pensamentos, baleiro de fe. E aínda engade: espido, listo para aceptar a verdade do camiño. E logo conclúe: penso volver ao camiño. Vostede tamén? O vostede e o lector. Así mesmo, Alix de Saint-André tiña escrito: todo o mundo regresa. E por qué? Digo eu. Veila aquí a resposta de Ruffin: imponse, engánchate. Remato cunha cita do escritor bretón Jean-Claude Bourlet do libro 1998. Este camiño de Compostela, todos falan del como un camiño sagrado, un templo no aire libre, un dos lugares máis elevados da humanidade. E é verdade. Entón, agora vou explicar un pouco o que sento eu e como explico eu o sentido destas citas que expresan realmente. O patrimonio cultural do camiño fai de Compostela un lugar de memoria sacra universal e da memoria colectiva para a cristiandade, grazas a unha topografía cuxos puntos sacros quedaron determinados a partir dos evanxeos, textos litúrxicos,
así como de lendas apócrifas. Hoxe en día, a secularización do Camiño de Santiago dálle o valor engadido de terse convertido en lugar privilexiado da memoria cultural e espiritual de toda a humanidade. Escritos, relatos, lendas e testemunhas fixeron unha tradición estable a partir dos moitos presentes acumulados polos peregrinos, de modo que, dunha memoria de lugares illados, o Camiño de Santiago pasa a constituir toda unha topografía simbólica colectiva. Desde que quedaron fixados lugares de culto para o encontro dunha comunidade de fiéis no período de fundación do asentamento de Loca Sancta en Compostela, con seus ritos cerimoniais, procesións e festas, vaise erixindo unha vasta topografía de alto voltaxe simbólico que os habilita para a apropiación profana por parte de toda a sociedade. Así, o Camiño de Santiago pode definirse como suxeito con vasto patrimonio cultural que participa do sagrado e do profano, do trascendente e do íntimo. Na actualidade, coexisten a experiencia relixiosa do peregrino co hedonismo do viaxeiro ou camiñante ou do deportista, converténdose nun espazo onde conflúe a súa condición de vía peregrinationis e do espazo de lecer. Entender a literatura como patrimonio cultural do Camiño significa calibrar, primeiro, o seu valor simbólico, sendo os textos fundacionais os 5 libros do Liber Sancti Jacobi, máis os cantos finais do Codex Calistinus. Esta literatura do Camiño revive hoxe en día ata aportar supervendas, por exemplo, en Alemaña, Francia, Brasil ou Corea, e moitos textos literarios de maior ou menor calidade, así como toda unha escrita de alento persoal ou pragmático, unha avalancha que ocupa as plataformas xacobeas de internet e moitas outras. A consideración do Camiño de Santiago como espazo das mulleres e dos homes implica ter en conta o seu patrimonio artístico, lingüístico e literario, a máis da súa importancia relixiosa, espiritual e turística. Os libros do Camiño, nas súas moitas linguas, os relatos de viaxeiros, as novelas, poesías e ensaios sobre o Camiño, forman parte da memoria presente e futura deste. E sendo a linguaxe oral ou escrita un elemento constituinte da condición simbólica do home, reflexionar sobre a literatura do Camiño supón achegarse tamén a cuestións de antropoloxía cultural que suscitan a vivencia do Camiño, hoxe e sempre, para comprender o seu renacemento contemporáneo e o seu significado nunha sociedade globalizada, articulada baixo a batuta das grandes metrópoles e cada vez máis dependente dos medios audiovisuais de comunicación masiva. Entender o Camiño como espazo antropolóxico implica tamén consideralo como espazo da identidade, de crise e reflexión, con seus ritos de pasaxe e traballo de conciencia, cos seus momentos de trascendencia e iluminación, sexa sacra ou profana. E sobre esa matriz antropolóxica ábrese a súa densa rede de significados relixiosos e de carácter espiritual, sexa calqueira forma de espiritualidade urbana ou da popular,
ou o valeiros zen de outros estados de conciencia. En resumidas contas, a literatura é canle transmisor e soporte da linguaxe do camiño, a linguaxe do sacro e do profano, a linguaxe da emoción e da identidade, a linguaxe da dor física e da autoestima, a linguaxe das persoas que hoxe viven nas grandes cidades de Europa e nas megacities de América e Asia. Isto supón entender o camiño como territorio metropolitano, produto de discusións sociais e económicas, e xa que logo tamén comprender a súa dimensión turística como Erlebnisraum, como un parque moi especial, como espazo para vivencias, experiencias da liberdade cunha natureza intacta, vivencia de diálogo consigo e con outros, quizáis experiencia extrema do seu corpo e non menos ansia de contemplación grazas ao movimento, a lentitude do camiño. Estamos afeitos a fixarnos na súa topografía, pero a literatura, sen menoscabo da primeira, moitas veces detense a auscultar eses lugares do camiño, canalizando a nosa mirada cara á súa topoloxía, é dicir, a súa concepción. Como entender o camiño hoxe? O máis convincente nos relatos actuais de peregrinos é a experiencia comunicativa propiciada polo camiño, que se converte así nun espazo de diálogo en tempo de extrañeza. Pero nestes escritos, pouco difundidos en xeral, ponse de manifesto que conta non só falar cos outros, senón tamén a conversa co outro dentro de si, ata coas estatuas e os portais de igrexas e catedrais. Linguaxe tamén do silencio, do querer ou non querer falar. Paga a pena a lectura de relatos peregrinos, de relatos de peregrinos cuxa escritura testemuñal na actualidade ten un punto de referencia o propio eu, un eu que se lanza á aventura do camiño para descubrirse en comunicación coa paisaxe, con outras rexións, con outros homes e mulleres, pero sobre todo na súa relación consigo mesmo. O máis rechamante destes peregrinos esquiventes, como a historiadora canadiense Laurie Dennett, como os outros que xa citei, ou como a actriz Shirley MacLaine, como o comunicador televisivo alemán Happe Kerkeling, e mesmo no formato novelesco como John Rutherford, sería a súa predisposición a exteriorizarse, as súas ganas de darse a coñecer entre unha comunidade imaginaria ou ante unha comunidade real de lectores. En xeral, os relatos revélannos aspectos centrais do estado actual da condición humana. Esa permanente procura de sentido e felicidade que a vida coitá se obstina en negar e que, durante a transitoria excepción que supoñen as semanas de peregrinación, sí parecen conseguirse. Estos textos son auténticos selfies, autorretratos que celebran un instante ideal ou de crise, unha forma controlada de autoexpresión íntima, case hiperreal, e unha en certa ou total medida, autocomplacente. Neste sentido,
Este tipo de escritura actualiza a función do Camiño de Santiago como forxa de autoimaxes ou selfies, como infinito espazo da comunicación virtual. E remato con dúas recomendacións de lectura en galego que plantexan dun xeito moi persoal a profundidade humana e problemáticas íntimas. Dúas novelas, A viaxe á fin do mundo, de Manuel Rodríguez, un escritor compostelán, e As frechas de ouro, de John Rutherford, o profesor de literatura na Universidade de Oxford, tamén traducida ao castelán pola lectora do Centro de Estudos Galegos da Universidade de Kiel, Uxía Iglesias Toxeiro. Además de lembrar un relato excepcional de Luis Mateo Díaz sobre a peregrinación do alquimista Nicolas Flamel no século XIV, El sueño y la herida. Non quero esquecer, por último, a primeira frase das frechas de ouro. Que carallo fago eu aquí? Esta é a pregunta de moitos peregrinos tamén, que se resolve coa chegada a Compostela, como escribe John Rutherford, invadido por unha tranquilidade leda e total. Isto son unhas mínimas reflexións sobre lecturas, tamén as miñas lecturas do Camiño de Santiago. Moitas grazas. Ricardo Carballo Calero é unha das voces literarias fundamentais das nosas letras do século XX. Un autor, ademais, tremendamente poliédrico, que cultivou con igual talento a poesía, o teatro, a narrativa e o ensaio. Como narrador, alén de algúns outros textos máis breves, temos que destacar nel dúas novelas que hoxe son referenciais e históricas no decurso do noso periplo literario. Por un lado, A xente da Barreira, publicada no ano 1951, que supón un fito no proceso de recuperación da literatura e máis particularmente da narrativa galega de posguerra. E por outra banda, a novela Escorpio, do ano 1987, que é, de algún modo, o seu testamento narrativo, unha obra que, ademais, foi distinguida no seu momento co Premio da Crítica. Como narrador en A xente da Barreira, pois Ricardo Carballo Calero demostra unha capacidade de reinvención da tradición do rural, hai unha sorte de escrita do neorrural, que de algún modo trata literariamente a crise da fidalguía. E no caso de Escorpio, pois estamos ante unha obra moito máis reflexiva, autorreflexiva, que ten un carácter evidentemente autobiográfico, porque moito de que ali se conta é un desdobramento especular nos distintos personaxes que protagonizan a obra da propia vivencia de preguerra de Carballo Calero, e é unha prosa, pois evidentemente, máis labrada, máis perfilada, como era esperable despois de toda unha vida de escrita literaria. Como autor teatral, en Ricardo Carballo Calero temos que lembrar títulos, sobre todo da súa etapa evidentemente de posguerra, en Lugo, moitas veces textos que naceron precisamente cun afán didáctico para traballar co alumnado nas clases ou representarse nestas, e aí están títulos como A sombra de Orfeo, como A Arbre, como O auto do prisioneiro, ou como A farsa das zocas, esta probablemente a máis coñecida destas obras teatrais, un texto do ano 1963. Carballo Calero, como autor, como dramaturgo, soubo pois facer confluir na súa obra o que sería a tradición galega coa mellor escrita dramática
europea, o que dá como digamos, como resultado, pois, uns textos de unha particular estética do popular que teñen o selo, pois, dos anos nos que foron concibidas. Pero Carballo Calero, sobre todo, e ante todo, se considerou poeta. E foi poeta dende a primeira hora, dende os primeiros libros que publicou, e ata o último alento. Como poeta, temos que recordar libros seus como Vieiros, que é un texto do ano 1931, O silencio enxoñado, do ano 1934. Despois, co hiato da Guerra Civil, recomenzou a súa escrita lírica no ano 1950 con Anxo da Terra, continuou con Poemas pendurados dun cabelo do ano 52, Salterio de Fingoi do ano 61, e xa no último tramo, pois, algúns outros libros, entre eles dous que recollen escrita de diversa década, que son unha sorte de compilacións poéticas, e o caso de Futuro Condicional, un libro do ano 1982, que recolle textos dos anos 60, 70 e primeiriños 80, e Reticencias, un libro do ano 90, xa tamén pois, testamentario case, que recolle textos dos anos 80, do longo dos 80. Como poeta da primeira hora, Ricardo Carballo Calero, pois, deixou sentir na súa escrita a pegada das correntes vanguardistas europeas e tamén presentes en Galicia, non? E hai versos seus que teñen unha airexa evidente do modernismo, pero tamén do ilozoísmo, do neotrovadorismo, do creacionismo, do ultraísmo. E xa na posguerra, bueno, pois, conseguiu, de algún modo, atopar a súa voz máis madura, cultivou un tipo de poesía que podemos definir de culturalismo clásico, ou clasicismo culturalista. Hai na poesía de Ricardo Carballo Calero moito da mítica e da lenda e da historia da civilización occidental. E se houvese que resumir todo este amplo labor poético, probablemente destacaran tres grandes liñas de forza. Carballo Calero foi un poeta do social, entendido como a escrita de sensibilidade respecto á problemática do ser humano, un poeta tamén do amatorio, do erótico, do sensual, e un poeta finalmente do reflexivo, do esencial, do radical no sentido etimolóxico, un metapoeta, un autor de metapoesía tamén. Pero de entre todas estas múltiples facetas de Ricardo Carballo Calero, eu quero destacar por riba de todas a de ensaísta, a de investigador, a de crítico literario. Ricardo Carballo Calero foi o pai da historiografía literaria galega. A él debemos títulos fundamentais. Aí está a súa canónica Historia da literatura galega contemporánea do ano 1963, a que todas as estudosas e estudosos que despois de él pois amamos e profundamos na literatura galega volvemos constantemente. E despois deste volume magno, deste vademecum, ao que, como digo, regresamos unha e outra vez, hai títulos tamén decisivos. Por citar algún máis deles, pois aí estarían, por exemplo, os libros e autores galegos, en 2 volumes, un deles dedicado aos trovadores, os trovadores a Valle Inclán, do ano 1979, ou ese tamén, libros e autores galegos, século XX, do ano 1982. Non hai episodio fundamental da historia da literatura galega que non teña sido, de un xeito ou do outro, visitado por Carballo Calero con luminosidade. Rosalía, Curros, Pondal, Otero Pedrallo, Risco, Castelao, Cunqueiro, Blanco Amor, todos os máis grandes, todas as máis grandes, Xoana Torres, Luz Pozo Garza, todas as obras e todos os títulos e voces referenciais da literatura galega importantes, destacados, teñen a visita nalgún momento da súa vida de Ricardo Carballo Calero. Precisamente por iso se lle dedica o Día das Letras Galegas deste 2020 e coido eu que esta iniciativa de os amigos de Liber Cuaré, de Fundesga
de Familias Mundi e da Secretaría Xeral de Política Lingüística precisamente procura iso, homenaxear a un grande das nosas letras con estas cápsulas solidarias.